Ao longo da segunda metade do século XIX e principios do XX, sucedéronse en Vigo diversos plans de nova poboación e de aliñación que necesitaban dar resposta a un período de extraordinario crecemento da cidade que sufría unha forte aceleración desde 1880. A muralla que constreñía a cidade actuaba de freo e a derriba parcial da mesma acometeuse nas postrimerías do século. A súa vez, intramuros, fóronse acometendo medidas hixienistas, como ensanche de rúas con novos aliñamentos. O pulo económico, cultural e, consecuentemente, o arquitectónico e urbanístico de Vigo produciuse ao longo da segunda metade do século XIX. Coa construción da estrada de enlace con Madrid, a aprobación da Lei de Portos de 1880, declarando o de Vigo de interese xeral de primeira orde, e a inauguración do trazado do ferrocarril un ano despois, facilitando as comunicacións co interior da península, na cidade iniciouse unha frenética carreira imparable no seu desenvolvemento económico tras varios séculos de estancamento. O privilexiado emprazamento da ría de Vigo como enlace entre o continente europeo e o americano, ademais das excelentes condicións físicas que a sitúan como un dos mellores portos naturais do mundo, fixeron posible o inusitado desenvolvemento da urbe viguesa desde mediados do século XIX. A comezos do XX, Vigo converteuse no primeiro porto pesqueiro de España e 16 grandes compañías de transatlánticos navegaban entre a cidade e a América Central e do Sur. Vigo constituía o gran porto comercial e de pasaxe do Atlántico Europeo nas súas comunicacións con América. Xentes de todos os países, sobre todo en tránsito, arribaban á cidade. No verán, xentes podentes do interior da península pasaban as súas vacacións na cidade atraídos por un clima fresco, baños no mar e todo tipo de distraccións, ou polos destinos balnearios como Mondariz, Cuntis ou Atoxa. Vigo, en definitiva, ademais de ser cidade industrial, comercial e de veraneo, era unha cidade cosmopolita. Aquela reducida poboación de 5.500 habitantes en 1840 pasara a 15.000 en 1896 e a 46.000 en 1908. Ademais de puxante económicamente, foi un período ilustrado coa exaltación da cultura e a filantropía. A cidade creceu cara ao leste, desde as derrubadas murallas, co recheo do areal no perímetro costeiro e co trazado de amplas avenidas. Policarpo Sanz, arrincando da Porta do Sol, García Barbón, Colón ou Urzaiz, que comezaron a pavimentarse con lastro de granito, dando cabida, a partir de 1914, ao raíz da rede de tranvías eléctricos. Outras zonas fóronse consolidando, como a Alameda ou o Paseo de Alfonso XII, convivindo co Berbés, corazón mariñeiro da cidade. En arquitectura, indianos e xentes adiñeiradas rivalizaban en mostrar o seu poder coa construción de espléndidos edificios de ilustre arquitectura pétrea. A nova e moderna urbe desenvolvíase, pois, con gran ímpeto e con edificacións do granito procedente das próximas e abundantes canteiras. Vista a cidade desde a ría, a súa silueta foise completando coas novas construccións durante as dúas primeiras décadas do século XX. Na segunda década do século XIX, os primeiros mestres de obras e arquitectos destacados foron foráneos. José María Ortiz y Sánchez foi o autor do proxecto da antiga casa consistorial en 1859.
proxectou e construíu o Palacio de Xustiza e Cárcere en 1861. O edificio adoptou o esquema panóptico do século XIX trala fachada principal á Rúa do Príncipe. O técnico municipal Manuel de Uceda proxectou en 1863 o edificio pro comerciante indiano Fernando Carreras. O arquitecto Domingo Rodríguez Sesmero e o seu fillo, o mestre de obras Alejandro Rodríguez Sesmero González, ocuparon cargos técnicos nos concellos de Vigo e Pontevedra, levando a cabo importantes edificacións nas dúas cidades. En Vigo destaca o Teatro Cine Tamberlik. En 1900, promovido por José García Barbón, inaugurouse o Teatro Rosalía Castro, construción que 10 anos despois foi destruída tras un incendio. Genaro de la Fuente Domínguez foi un dos dous grandes arquitectos que cambiaron profundamente a fisionomía de Vigo nas últimas 2 décadas do século XIX e as 2 primeiras do XX. Procedente de Palencia, estableceuse en Vigo en 1874 coa titulación de mestre de obras. A primeira gran obra que consagrou a Genaro de la Fuente Domínguez foi o edificio de 7 casas para Manuel Bárcena Franco. A súa arquitectura encádrase dentro dun eclecticismo internacional de acentos franceses que asimilou a través da consulta de revistas e libros de repertorio da súa nutrida biblioteca, desenvolvéndoa grazas á promoción da incipiente burguesía nas décadas próximas ao cambio de século. Con variacións, a súa vasta produción non diminuíu na última década do século XIX, caracterizada por unha cantaría finamente labrada. A Casa para Manuel Rodríguez, máis coñecida por Edificio Bonín, é un dos edificios eclécticos máis suntuosos de Vigo polo seu exuberante ornamento de fina e exquisita labra de cantaría. O outro arquitecto que transformou Vigo nunha moderna cidade de luxosa arquitectura, con espléndidos edificios de sillería de granito, tenazmente tallada nas súas múltiples formas ornamentais, foi Michel Pacevich, francés de ascendencia polaca. A súa arquitectura é principalmente ecléctica, pero máis selecta, grácil e variada que a de la Fuente. A Escola de Artes e Oficios é unha edificación ecléctico-historicista con predominio do gótico e en menor proporción do románico. A Casa pro Conde de Torrecedeira, máis coñecida polo Hotel Moderno, é unha harmoniosa e equilibrada composición de formas arquitectónicas en sutil combinación de pedra e madeira. O esquinal curvado, coa terminación en cúpula, cobra aquí unha especial importancia cromática co remate de pezas cerámicas hoxe desaparecidas. Entrando o novo século, Pacevich conxugou con soltura o manexo de linguaxes historicistas maiormente neogóticas, modernistas ou, cando o encargo exixixe, elementos máis próximos a un sobrio eclecticismo. Manuel Felipe Quintana desempeñou os cargos de arquitecto municipal de Vigo e de Pontevedra e diocesano de Tui. As súas obras de carácter relixioso posúen unha marcada linguaxe de historicismo neogótico, adoptando en cambio nas construcións civís o eclecticismo imperante. Ciro Borrajo Montenegro exerceu como arquitecto da Deputación Provincial de Pontevedra
e en Vigo construíu en 1904 o edificio do Círculo Católico das Escolas Nocturnas Obreiras. O vigués Benito Gómez Román obtivo o título en 1898. Alleo ao modernismo, as súas obras máis importantes desenvólvense entre o historicismo e o eclecticismo. Os primeiros proxectos de Manuel Gómez Román, caracterizados pola súa linguaxe modernista, son coñecidos polo Vox Populi e polo seu estilo, xa que algúns son asinados por arquitectos con titulación e outros atribuídos ao seu irmán Benito. En 1899 é expulsado da Escola de Arquitectura de Madrid por enfrontamentos cun profesor, polo que se decide a traballar sen titulación. Conséguea 18 anos despois, en 1917. As novas tendencias na súa volta á escola e a personalidade de Antonio Palacios influíron notablemente na súa produción arquitectónica. Tamén nado en Vigo, José Franco Montes desempeñou cargos de arquitecto municipal, concelleiro e arquitecto diocesano. As súas primeiras obras teñen o selo inconfundible do modernismo, o que non lle impide mesturalas con neomedievalismos. Outro arquitecto vigués, Jacobo Stens Romeu, retomou un proxecto orixinal de Pacevix tras o seu repentino falecemento, a Casa Paulino Yáñez, con trazos historicistas acentuados no remate do chafrán. Cando o porriñés Antonio Palacios lle encargan en 1911 o proxecto do novo teatro Rosalía Castro, trala destrución do edificio de Alejandro Rodríguez Esmero González, xa era un prestixioso arquitecto con multitude de obras realizándose en Madrid. O finalmente denominado Teatro García Barbón inaugúrase en 1927. É un edificio que responde aos anelos da puxante burguesía viguesa cunha granítica linguaxe de ínfulas parisienses. Outra obra máis tardía é a casa para Francisco Viñas Blanco, Banca Viñas Aranda, facilmente asociable a moitos dos seus edificios madrileños. Desde 1917, Palacios viña bosquexando unha idea a escala urbana para Vigo, exposta ao longo dos anos 20 nunha serie de artigos en prensa e que frutificou coa presentación do Plan de Extensión e Reforma Interior da cidade de Vigo en 1932, inicialmente aprobado para finalmente ser derrogado. Genaro de la Fuente Álvarez, fillo de Genaro de la Fuente Domínguez, titulouse en 1921 e ocupou a vacante municipal deixada polo seu pai. Foi un dos arquitectos influenciados pola nova linguaxe racionalista na década do 30 do século XX en Vigo, aínda que traballou con outras propostas de carácter regionalista. Francisco Castro Represas e Pedro Alonso Pérez tituláronse en 1932. Alonso incorporouse como socio tras a Guerra Civil. Tamén eles empregaron a nova linguaxe, singularmente caracterizada pola adaptación do granito das canteiras próximas ás súas formas aerodinámicas. A súa obra é moi extensa. Entrada a década do 40, o período da autarquía, tamén ensombreceu a arquitectura da cidade. Moitos factores, como a situación xeográfica estratéxica ao abrigo da ría, a puxanza da sociedade viguesa, os oficios e tradicións arraigados durante anos e a tenacidade dos técnicos e arquitectos conformaron, durante o tránsito entre 2 séculos, a cidade que hoxe coñecemos e que continúa a crecer e se transformar.